Pois para min lume é un complemento á miña cociña, non? É a parte de todas as cousas que eu quería cociñar, que eu quería comer moitas veces cando estou nos meus días libres, ter a oportunidade de facelo, non? A oportunidade tamén de ter outra liña moito máis sinxela, que chega a moitísima máis clientela para todos os días. O sea, un sitio onde te podas divertir de un sitio distinto, que eu divirto moitísimo no meu gastronómico, paso moi ben. Pero crear un concepto totalmente distinto e ofrecer igual unha versión distinta de Pepe Solla, que queramos ou non, as nosas imaxes están tan metidas dentro do noso restaurante, non? Igual o noso restaurante proxecta unha imaxe de nós que igual non é sempre a que queremos, non? Entra xa distinto a un que a outro, non? Nos gastronómicos sempre entran con medo, o cual é un gran error. Non sei se algo estamos facendo mal, pero é un gran error, non? Que a xente entre nos gastronómicos con certo medo, non? O sea, que ten que entrar con esa predisposición como entra a calquer lado e tal, non? Pero nestes outros conceptos ves que a xente entra como máis aberta, máis cercana incluso, sabes? No teu gastronómico tens que ganarte esa proximidade. Ese contacto directo, ese que estemos cociñando no mesmo mesado, que a xente está vendo como estás cociñando, como estás flambeando, que vexan ese contacto directo, que teñan ese contacto directo co noso equipo, é maravilloso tamén, non? Sí, son moito máis directos. Pero non te pasa que descubres que no restaurante hai unha parte divertidísima que é, bonita, preciosa, que é o contacto co cliente. É fantástico. É fantástico. É maravilloso. Eu sempre digo, nós valemos máis na sala que nas cociñas. É outro xeito de coñecer o teu cliente que acaba sendo o teu amigo, non? E que, non sei, temos alegría cociñando, temos alegría de poder servir directamente ao cliente, falar con ele, explicarlle, non sei, as sinerxias que podes ter cos teus produtores, todo de onde ven. Eso é un montón de vivencias que lle das ao teu cliente e que ademais estás axudando a outra xente a que o seu traballo sexa coñecido, non? Encontrar o equilibrio, poder disfrutar de cociñar, estar cociñando, de sacar un prato puntualmente, falar con un cliente, explicarlle algo, porque ademais ti o vives, porque o sintes, porque é a túa vida, non? E a xente cando entra ao teu restaurante está dándoche máis vida aínda, non? E compartir eso é maravilloso. Comezas a ter ideas e tens que estar cociñando. Eu sempre digo que as ideas teñen que vir na cociña, moitas veces, non? Porque cando empezas se tolea, se faz, se desfaz, e o bo é ter un gran equipo que está a carón de ti, non? Co servicio, co que sexa, e ti coas túas tolemias, non? O viceversa, é dicir, eu fago moito, eu necesito actividade, eu o noto durante, desta pandemia. Pasoume un caso curiosísimo, ¿no? Pensei que había perdido a man, en serio, que había perdido feeling de cociñar, ¿no? Reabrimos, empecé a cociñar e de pronto fui capaz de pulir os pratos e creo que foi un dos menús o do último verán. Bueno, sempre pensamos que o último sempre é mellor, ¿no? É tan bonito o rollo de cando encontras ese camiño, ¿no? Esa en pratos, que te emocionas ti e que emocionan a xente, que iso é o máis importante, que realmente comen algo e non só que digan que está bo, non? Que lle trae algunha emoción. Bueno, eu creo que se emociona se ti estás emocionado co plato. O proceso creativo para mí ten algo super excitante, de verdade, porque cando están salindo é do máis subidón. E logo, cando ti estás moi seguro do prato, cando a ti te estimula, ese prato estimula, sin duda. Quizáis os meus cafés preferidos son así en familia, non? Porque incitan a estar en conxunto, a estar debatendo, a estar falando, como cada vez nos vemos menos, eso sí que é certo, entón, ese momento de conexión. Fíjate, eu xusto o contrario. Tomos cafés, disfruto de min, da soledade, é dicir, para mí o café co que empeza o día e co que finaliza o día, sabes? Entonces, pero os disfruto, eu só. Me encanta. Bueno, os tomo cortados, que non